Os 27 concelleiros do Partido Popular da comarca de Tabeirós, Terra de Montes, elixiron a mediodía de onte por unanimidade o alcalde da Estrada, José López Campos, como representante da zona no seno da Diputación de Pontevedra. A escasa asistencia obligou na noite de onte a pospoñer a elección do novo presidente da Asociación de Fabricantes e Comerciantes de Mobles da Estrada, transcurrida aproximadamente unha hora do inicio da sesión, celebrada na sede da Asociación Comarcal de Empresarios. O novo alcalde da Estrada, José López, realizou, dende o pasado luns, unha serie de consultas para poñerse ao día no delicado asunto xudicial que pon en perigo un edificio inteiro na rúa Irida, o que ten o número 9. Solucionar isto era, bueno, pues son os mandos. Estaba todo o pueblo unido para isto. A resposta do pueblo, fenomenal. Se faía falta vir con escopetas tamén se viñen. Cando se quere, pois, podes. Logo do paso dunha fronte durante o venres, a situación o sábado tenderá a mellorar progresivamente. Galicia quedará durante o domingo baixo influencia anticiclónica. Con esta situación agárdanse pola mañá intervalos anubrados no terzo norte e ceos máis despexados no resto. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. Dispoñemos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan Renove de electrodomésticos e dunha financiación á túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. Os 27 concelleiros do Partido Popular da comarca de Tabeirós, Terra de Montes, elixiron a mediodía de onte por unanimidade o alcalde da Estrada, José López Campos, como representante da zona no seno da Diputación de Pontevedra. Deste xeito, o rexidor estradense convertirase no 9º diputado provincial da democracia no partido xudicial que engloba os municipios da Estrada, Forcarei e Cerdedo. A 1 da tarde, os 11 concelleiros estradenses do Partido Popular, os 6 de Forcarei e os 10 de Cerdedo, persoáronse no xulgado de primeira instancia de instrucción número 2, sede da Xunta Electoral de Zona, para proceder á elección. Despois de entrar na sala, os nomes de cada un destes edís léronse en voz alta. Seguidamente, pideuse aos edís que presentasen as propostas para o nombramento de diputado, surxindo o nome de José Carlos López Campos como candidatura única. Os concelleiros descartaron o ofrecemento dos integrantes da Xunta de pasar lista para que cada un tuvese ocasión de ratificar a designación, facendo constar de maneira abreviada o seu unánime consenso na elección do novo mandatario estradense para representar a comarca no organismo provincial. Os alcaldes populares da Estrada, Forcarei e Cerdedo sentáronse xuntos na primeira fila da sala. A elección do diputado provincial conlevou a designación de suplentes para ocupar este posto, se fose preciso, en sustitución de López Campos. O primeiro suplente será o alcalde de Forcarei, David Raposeiras, o segundo o primeiro edil de Cerdedo, José Balseiros, e o terceiro será o concelleiro estradense e secretario do Partido Popular na Estrada, Juan Constenla. Tras ratificarse a designación de diputado, presentáronse os avais e solicitouse a rúbrica de López, Raposeiras, Balseiros e Constenla, facendo posteriormente o mesmo todos os edís emplazados nesta votación. O alcalde estradense tomou relevo deste cargo o xefe do Executivo de Cerdedo. O actual mandatario de Forcarei tamén foi diputado provincial, nesta ocasión durante a legislatura
1999-2003. Estabas buscando un café así, tranquilo, acolledor, doce. Agora xa ten na estrada o lugar onde atoparte. Café Mimela, o sabor dun café doce e moderno. Este curso en Federópticos quieren ayudarte a ir a por nota. Por eso han desarrollado lo último en lentes para mejorar tu rendimiento. Con Federpack Estudiantes tendrás tu montura más lentes endurecidas desde solo 65 euros. Acércate a tu centro integral Federópticos y descubre cuál es la lente que mejor se adapta a tu visión para que este curso sea sobresaliente. Equípate con Federópticos y piensa en tus ojos. Federópticos Fondevila, Plaza Galicia 12, a Estrada. A escasa asistencia obligou na noite de onte a pospoñer a elección do novo presidente da Asociación de Fabricantes e Comerciantes de Mobles da Estrada, transcurrida aproximadamente unha hora do inicio da sesión celebrada na sede da Asociación Comarcal de Empresarios. O que foi presidente da entidade durante os últimos 7 anos, Nemesio Rei, confirmou que a falta de quórum aconsellou convocar unha nova sesión para elixir equipo directivo. El mismo cifrou a asistencia ao acto de onte en 7 empresarios vinculados a un dos sectores industriais con maior puxanza da economía estradense. Así as cousas, Rei indicou que o equipo que encabeza presentou formalmente a súa dimisión. Seguidamente resolveuse a constitución dunha xestora integrada polo equipo que os últimos anos ven dirixindo esta entidade. No marco desta asamblea fixouse para o 30 de xuño unha nova sesión na que se procurará buscar un relevo a Nemesio Rei ao frente deste colectivo. Neste contexto, este empresario, que o pasado 11 de xuño asumiu a acta como concelleiro da nova corporación estradense, formando parte do equipo de goberno como edil delegado de eventos e mercados, cumpleu onte co seu anuncio de abandonar a presidencia da Asociación de Mobilistas, propiciando unha renovación na cúpula da entidade, e que Rei xa manifestara a súa intención de ceder o testigo na Asamblea Electoral de 2009, momento no que os mandatos no seno desta asociación adquiriron un carácter bianual. Sen embargo, nese instre, decideu continuar 2 anos máis para evitar que a asociación quedase descabezada. Deste xeito, este estradense pasou a convertirse na persona que ostentou o cargo de presidente deste colectivo empresarial durante máis tempo, cun total de 7 anos. Tanto Nemesio Rei como presidente da Asociación Comarcal de Empresarios, o tamén empresario do moble Gonzalo Figueiras, depositaron a súa confianza en que, pese a non perfilarse ningunha candidatura con carácter previo, o relevo ao actual equipo directivo surxise no transcurso da asamblea de onte. Sen embargo, a escasa asistencia aconsellou pospoñer esta designación. A Asociación de Fabricantes e Comerciantes de Mobles da Estrada fundose propiamente o 7 de agosto de 1997, nunha asamblea da que foi elexido presidente Manolo Figueiras Rei. Este ocuparía o cargo durante case 5 anos, concretamente ante o 15 de marzo de 2002. Nese momento tomou o relevo o actual presidente da Asociación Comarcal de Empresarios, Gonzalo Figueiras, quen permaneceu ao frente da entidade ata febreiro de 2004, que foi elexido como novo dirixente Nemesio Rei. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecots. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso, en Ramos e Mariño queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade.
En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e ademais servizo técnico propio. Ramos e Mariño, Mirar na Estrada. O novo alcalde da Estrada, José López, realizou dende o pasado luns unha serie de consultas para poñerse ao día no delicado asunto xudicial que pon en perigo un edificio inteiro na rúa Irida, o que ten o número 9, despois de que unha antiga denuncia presentada aos poucos meses da súa inauguración por unha irregularidade na zona de áticos conlevase unha sentencia moi posterior do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, na que se indicaba que existían varias ilegalidades que debían corrixirse. Tras indicar que conversou un par de veces co despacho de abogados que de Santiago que leva este asunto, o rexedor municipal indicou que lle falta unha reunión inminente para ter máis claro que se pode facer con este problema. Existe unha preocupación dos propietarios das vivendas e ata do propio promotor e construtor. Os anos de incertidume, cunha sentenza que casi suxería que habría que demoler todo o edificio, acabaron cunha resolución do tribunal impoñendo unha multa de 500 euros cada mes ao Concello se non cumpre a orde xudicial de demolición. Ao parecer, esta orde demorouse polos recursos e apelacións do Concello, argumentando, nalgún momento, que o tribunal debía explicar como se recuperaba a legalidade sin tirar a construción. O silencio do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia entendeuse como unha resposta que indicaría que o Concello é quen debe determinar como facer cumplir a legalidade. En todo caso, José López entende que a sentenza é moi aberta e non fala de demolición, polo que caben saídas. Pode haber unha solución, segundo entende o alcalde, despois de que os técnicos municipais elaboren un informe no que propoñen como facer as correccións sen tirar todo o edificio. Sería remitido de inmediato ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, aínda que non queda moi claro se se trata dun informe anterior con propostas concretas e por fases enviado ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, pero sin resposta, aínda que si houve unha a multa mensual ata que non se realice a corrección. O alcalde xa falou cos técnicos ao respecto e co abogado e cree que se podería encontrar unha saída. Unha multa mensual de 500 euros poderíase aguantar un tempo, pero quizá non demasiado. Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. A Estrada, Centro Comercial Aberto. ICNOR, Tecnoloxías da Información do Noroeste. Dende o Concello da Estrada, ICNOR ofrece un servizo de calidade ofrecendo servizos de hosting, deseño e programación web e servizos multimedia. Para outros servizos, como mantemento de hardware, consumibles informáticos ou mobiliario de oficina, ICNOR aconséllalle os servizos de Disergal. ICNOR e Disergal, profesionais das novas tecnoloxías. A Asociación Cultural A Fervenza do Ouzande estreará na Estrada o documental O espírito das trincadeiras do estradense Senén Outeiro. O filme, escrito e dirixido por Senén Outeiro, narra a loita que no ano 1990 o pobo de Goián desenvolveu na defensa do monte comunal das trincadeiras que pretendía ser expropiado pola empresa que construía a autopista Vigo-Porriño. O pobo de Goián opúxose e despois de conquerir con moito esforzo a súa vitoria, celebra anualmente unha festa de exaltación das trincadeiras como movimento veciñal e como aposta en valor dos espazos comunais. A cinta é unha homenaxe á vontade colectiva, unha historia cargada de emotividade e reflexión sobre a importancia da memoria histórica como alicerce do ser social.
El me dixo, porque mira, se usted non acepta, eu ahora mismo comunico que o veñan a aprender. Que se fixo? Que todo o mundo estea pendente de que tan pronto sepamos que entran as máquinas, aquí non entran. O caso é que non millaran os camións, non quería que entraran os camións. Os rapaces acompañándose había que dar pau, tirar pedradas, había de todo. Porque para iso era, naquele tempo era mellor que agora. Os de agora non saben tirar pedras, pero antes non si. Tiñamos claro que isto había que poñelo canto antes nos medios de comunicación e que a xente se enterara, porque quen podía solucionar isto era, bueno, pues son os mandos. Estaba todo o pueblo unido para isto. A resposta do pueblo, fenomenal. Se faía falta vir con escopetas tamén se viña. Cando se quere, pois, podes. Logo do paso dunha fronte durante o venres, a situación o sábado tenderá a mellorar progresivamente. Os ceos amencerán aínda con moitas nubes, algunhas néboas e chuvias febles, máis probable na provincia da Coruña, pero a medida que pasen as horas as nubes tenderán a desaparecer. As temperaturas sufrirán un descenso nesta xornada, que se notará principalmente nos valores máximos do litoral norte, posto que a fronte arrastrará aire frío procedente da borrasca. Os ventos soprarán de componente oeste e frouxos en xeral moderados na costa de Lugo. Galicia quedará durante o domingo baixo influencia anticiclónica. Con esta situación agárdanse pola mañá intervalos anubrados no terzo norte e ceos máis despexados no resto. A medida que avance o día haberá unha disminución das nubes. As temperaturas experimentarán un ascenso entre lixeiro e moderado, acadándose valores propios da época do ano. Os ventos soprarán de componente oeste, frouxos en xeral moderados pola tarde entre Bares e Fisterra. Unha combinación gañadora no sorteo da primitiva de onte xoves foi a formada polos números 1, 2, 20, 22, 28 e 47, complementario 24 e reintegro 7. El número gañador no sorteo da 11 de onte xoves foi o 16.267, 16267. Pastelería Mimela, pasteleiros na estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofrécese especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza.
27 concelleiros do Partido Popular da comarca de Tabeirós, Terra de Montes, elixiron a mediodía de onte por unanimidade o alcalde da Estrada, José López Campos, como representante da zona no seno da Diputación de Pontevedra. A escasa asistencia obligou na noite de onte a pospoñer a elección do novo presidente da Asociación de Fabricantes e Comerciantes de Mobles da Estrada, transcurrida aproximadamente unha hora do inicio da sesión, celebrada na sede da Asociación Comarcal de Empresarios. O novo alcalde da Estrada, José López, realizou, dende o pasado luns, unha serie de consultas para poñerse ao día no delicado asunto judicial que pon en perigo un edificio inteiro na rúa Irida, o que ten o número 9. Solucionar isto era, bueno, pues son os mandos. Estaba todo o pueblo unido para isto. A resposta do pueblo, fenomenal. Se faía falta vir con escopetas tamén se viña. Cando se quere, pois, podes. Logo do paso dunha fronte durante o venres, a situación o sábado tenderá a mellorar progresivamente. Galicia quedará durante o domingo baixo influencia anticiclónica. Con esta situación agárdanse pola mañá intervalos anubrados no terzo norte e ceos máis despexados no resto. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. Dispoñemos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan renove de electrodomésticos e dunha financiación á túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. El me dixo, porque mira, se usted non acepta, eu ahora mismo comunico que o veñan a aprender. Que se fixo? Que todo o mundo estea pendente de que tan pronto sepamos que entran as máquinas, aquí non entran. O caso é que non millaran os camións, non quería que entraran os camións. Os rapaces acompañándose había que dar pau, tirar pedradas, había de todo. Porque para iso era, naquele tempo era mellor que agora. Os de agora non saben tirar pedras, pero antes non sei. Tiñamos claro que isto había que poñelo canto antes nos medios de comunicación e que a xente se enterara, porque quen podía solucionar isto era, bueno, pues son os mandos. Estaba todo o pueblo unido para isto. A resposta do pueblo, fenomenal. Se faía falta vir con escopetas tamén se viña. Cando se quere, pois, podes.